Unha idea brillante serviulle a esta moza de 32 anos para sacar adiante a súa propia empresa. Trabécula eleva 2 anos funcionando, un tempo que lle bastou a esta emprendedora para elevar xa un premio en I+D+I. O seu mercado é moi competitivo en todos os ámbitos. Por exemplo, un ámbito como é a investigación, que pois o risco é moito máis alto, pois tes que ter paixón e creer no que estás a facer. Non é doado di facer realidade unha idea e máis asegura cando se é xoven e muller. Quero pensar que moitas veces o feito de ser muller non influe, aunque sí que atopei algún caso no que sí que eu creo que me valoraba menos por o feito de ser muller. Ou por lo menos creo que daba menos credibilidade. Ten a empresa no Parque Tecnolóxico de Galicia e adícase xunto cun experto informático e un técnico de laboratorio a estudar os osos. Faino para chegar a conclusións moi interesantes aplicadas ao campo da medicina. A través de sistemas pioneiros de investigación, logran saber, por exemplo, cales son as próteses que máis aguantan ou como administrar un medicamento para loitar contra o desgaste de osos.